Hoxe dan comezo as festas de Santa Uxía, patrona de Ribeira, que se van prolongar ata o vindeiro domingo. A concelleira de Cultura Elvira Pisos comentou que a parroquia de Santa Uxía sempre colabora moito coas festas. Ademais disto, todas as concellerías aportaron cada en súa dotación económica para este evento que aposta pola variedade de tal forma que a gran maioría dos veciños se poida sentir identificado. Así mesmo, cabe destacar que este ano o municipio quixo traer novidades á comarca. Concertos de folk a man dos grupos de Dove Rose e os Trebóns van soar durante a noite do sábado. Pisos comentou a programación dos próximos 4 días. Xa pudestedes comprobar, xa está o grupo de gaitas, o Pichote de Palmeira animando as nosas rúas. E hoxe ás 8 da tarde haberá unha actuación de rúa, un curso de iniciación ao clown impartido polos sete magníficos máis un, donde estarán primeiro no auditorio e despois se desplazarán ata a Praza do Concello. Farán pois algo no auditorio pois para enseñarlle a xente, despois farán unha saída hacia a Praza do Concello. Será para nenos a partir de 3 anos e a inscripción é libre e gratuita no momento da actividade. Teremos tamén unha ruada a cargo da banda de música de Negreira e xa ás 12 teremos o acto central deste día de Santa Uxía, que será a misa solemne na honra de Santa Uxía cantada para a coral polifónica do Círculo Mercantil e Industrial. Despois harase en procesión como todos os anos, pasarase pola rúa Santa Uxía e acompañará esta procesión a banda de música de Negreira. As entradas, como sempre, son libres e de balde ata encher a foro. Seguimos con finais de Liga Senior de Fútbol Sala. Haberá un máster de zumba a cargo da Asociación de Amas de Casa no Parque García Bayón. Ás 9:30 haberá un cinema en galego, Encontros co Cinema Galego a cargo de Alfonso Zarauza na Praza de Pablo Neruda, a que está anexa o concello. E a continuación haberá unha proxectación dun film que se chama Encallados. Iso tamén é unha colaboración do Servicio de Dinamización Lingüística do Concello de Ribeira. E pola noite, algo que creo que é moi esperado, porque fai tempo que non están aquí, haberá o concerto da Roda no Paseo do Malecón. Ás 10 da noite e ás 12, o concerto dos Cempés. A concelleira explicou a intención de pouquiño a pouco ir facendo desta festividade na que, ata o de agora, sempre soaban orquestas, un encontro de música folk nacional e internacional como forma de promover este estilo tan esquecido na comarca.